Ola, son Pablo Seoane, son gaiteiro e mestre de música tradicional, pero tamén son luthier ou artesán de instrumentos. E hoxe vou a explicar como se fai unha pandereta. O primeiro que vamos a facer é darlle forma circular a madeira. Entonces a madeira sempre ven neste estado, son tablas de 7 cm de ancho por 4 mm de grosso, e vamos a pasar os rodillos para darlle forma. Os rodillos nesta máquina que temos aquí. Vamos a hacerlo ahora. Antes de virala hai que humedecela un pouquiño para que non rompa, como podedes ver cando se apreta queda toda a agua que solta no rodillo. Despois de pasar polo rodillo, para que conserve a forma, temos que metela nos moldes, bueno, aproveitamos nas panderetas vellas para que queden sequen e queden con forma circular cando se saquen aquí. Unha vez metido aquí no molde, teñen que estar 3 meses nun secadero para que saia a humedade da madeira e queden en forma circular. Despois de que estea 3 meses guardada nos moldes, xa se pode sacar para marcar. Sacando de aquí, como vedes, xa queda ca forma redondeada, xa non se estira como era antes a tabla. E daqui vamos a marcar as panderetas, que poden ser de varios tamaños. Nos vamos a marcar duas panderetas de 9 pares. Entonces facemos así, estiramos para que nos poñamos máis por dentro, con estas plantillas que temos. Despois xa que marcamos desde aquí, temos unha marca. Temos que ter cuidado de que a madeira non este escachada por ningún lado, porque senón xa non valería para a pandereta. E agora, unha vez marcada, temos que levarla á sala de máquinas para cortala e facer uns bordes para que a madeira non se escache. O seguinte paso sería encolala, é dicir, xuntar estas dúas partes así, para que xa quede a pandereta con forma definitiva. Vamos a usalo usando cola de carpinteiro e poñendo unhas pinzas para que non se separe despois de estar así xunta.
Unha vez feito isto, temos que deixala polo menos un día inteiro para que a cola seque ben e non se deforme a pandereta. Despois do encolado, de deixala un día inteiro para que a cola seque ben, líxase, fasille esta parte de aquí, que se chama empuñadura, que é por onde se agarra a pandereta. Despois hai que marcar o número de furados que leve. Este, por exemplo, é unha pandereta de 9 pares, entón usamos unha plantilla, que é unha cinta con unhas marquiñas, e facemos as marcas para furarlas despois na máquina de facer os furados. Así leva 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pares. Agora vamos a facer os furados da pandereta, unha vez que están marcados, e por eso usamos esta máquina. É unha máquina bastante peligrosa, entón vamos a cubrir ben a cara e os ollos para non ter ningún problema con ela. Pois unha vez furada a pandereta, xa temos todos os furados os 9 furados que marcamos antes, onde van ir as ferreñas, e agora vamos a facer un furadillo que vai na parte de arriba e na de abaixo, por onde vai pasar o clavo que vai aguantar da ferreña para que a ferreña non se caia. E facemos con este calado que está aquí. Un dos elementos máis importantes da pandereta son o que se chaman as ferreñas, que son os elementos sonoros. Antigamente facíanse a man, bueno, nós tamén facemos a man, pero tamén se utiliza unha máquina que é unha pensa, como este que está aquí, para facelas. Eu vou enseñar como se fan. Fanse con unhas tiras de folla de lata como esta, e vamos a ver como se fan. Bueno, pois despois de facer as ferreñas que estamos aquí, as que vai levar a pandereta, como podes ver, temos os brociños e nos huequiños que fixemos antes é por onde vamos pasar as puntas que van a agarrar as ferreñas. Entón, vamos a poñer as ferreñas a pandereta.
ferreñas da parte de arriba, porque non se poñen todas xuntas, ponse primeiro a parte de arriba, porque ahora vamos a ver outra parte super importante que é a piel que vai por aquí. A piel que vai por aquí vamos a marcar ahora de unhas peles que son de cabra, e para que a piel se aguante, a pandoreta necesita esterillo. O esterillo vai posto aquí e para que se sujete a piel. Pero agora vamos a mirar as pieles. Estas son as pieles que usamos para as panderetas. Son pieles de cabra. Como podes ver, teñen as pieles inteiras. Nós o que temos que facer é unhas plantillas, marcamos o tamaño de cada pandereta e recortamos, como fixemos neste caso. Despois a piel hai que meter en agua para que se poña blandiña e despois montámola na pandereta. Aquí xa temos a piel recortada no tamaño que é, mollada, para que este blandiña para poñer na pandereta. Pusemos esta tira todo ao redor con fío para que, cando poñamos o corillo, non se solta a piel para arriba. Así que vamos a poñerla. E para que a piel non se saia para arriba, usamos os clavillos pequeninos como este, e poñemos todo de alrededor para que a piel non se saia. Pois unha vez que a pandereta se pasou un día inteiro e está a piel seca, agora vamos a acabar poñendo a segunda fila de frenes que son as da parte de arriba. Bueno, pois agora xa vistes como se fai unha pandereta que temos rematada, pero bueno, sepades que este é o modelo máis tradicional, digamos, ou máis coñecido, pero tamén se pode facer de distintos colores, de distintas ferreñas, con distintas distribucións nas ferreñas, poden ser máis grandes, poden ser máis pequenas, e tamén poden ser pandeiras, poden ser pandeiros cuadrados, tambores, bombos, todo o que sea percusión tradicional galega. Entón, espero que vos gustase e ata hoxe.